Son José Antonio Martínez e isto é Facemos Historia, unha viaxe polo tempo, desde Galiza e en galego. Datas, calendarios, unha santa e un pouco de rock. Episodio 3. Benvidas a todos e todos a un novo episodio de Facemos Historia, martes de Entroido, 13 de febreiro. Sincronicemos os reloxos como adinan nas películas, porque comezamos, aínda que isto para un podcast nos dea igual, xa que podedes me escoitar mañá, tarde ou noite, cando vos quiserdes. Datas, calendarios, unha santa e un pouco de rock, xuntos mais non revoltos. Comezamos de fondo coa música dunha banda australiana, aínda que os seus componentes son orixinarios de Escocia e que debe o seu nome a CDC, a denominación en inglés da corrente alterna e continua, Wikipedia Digit. Non confundamos isto coa CDC da historia, o antes e o despois de Cristo, un método para organizarmos os acontecementos no tempo. A guerra de 1914 atopoume explicando a Tucídides. En ese momento o meu entendemento iluminouse de súbito. A experiencia que estábamos a pasar no noso mundo actual xa vivira Tucídides no seu. Agora, nunha nova lectura, comprendía de outro xeito. Percibía o verdadeiro significado das súas palabras, os sentimentos latentes nas súas frases, que só agora me conmovían, ao me atopar nesa crise histórica que lle levou a escribir a súa obra. Tucídides, como vía, xa pisara antes ese mesmo terreo. En realidade, o seu presente fora o meu futuro. Mais isto convertía en absurda a notación cronolóxica que cualificaba o meu mundo como moderno e como antigo o de Tucídides. Malia o que poider soster a cronoloxía, o mundo de Tucídides e o meu propio acababan de probar que era filosóficamente contemporáneos. Arnold Toynbee, historiador británico. Non confundimos electricidade con historia, mas moitas veces se o facemos coa historia e a cronoloxía. Hai que saberse as datas. Esta é a primeira e máis repetida pregunta do alumnado de historia nos ensinos obrigatorios e prosobrigatorios do noso país. Isto ve moi marcado polo ensino tradicional da historia, onde había que saber as datas, os acontecementos dun xeito memorístico. Memoria, chapar, mais se hoxe ni tan siquera sabemos os números de móvil da nosa familia. A partir da renovación da historia despois da Segunda Guerra Mundial, púsose moitísimo máis énfase en comprender os procesos para poder explicalos, aínda que aquí pensedes que chegase moito máis tarde. Precisamos da cronoloxía, sí, mas non a debemos confundir coa historia. A cronoloxía é un utensilio esencial na tarefa das e dos historiadores. Permítenos identificar no pasado feitos e acontecementos nunha orde lóxica. Por iso, ensinar o tempo cronolóxico significa o coñecemento e aplicación das unidades de medida temporal e coñecer o seu significado. E disto falaremos hoxe. Mais os que estudan e traballan con isto insístenos en que non caiamos no erro de confundir tempo cronolóxico co tempo histórico. Que como sería isto? Pois existirían tres tipos de tempos no tempo histórico. O primeiro deles a cronoloxía, a medida básica do tempo, o tempo mecánico de reloxo, o punto de partida do tempo histórico. Despois estaría o chamado tempo interno, que estudaría as regularidades e as rupturas no desenvolvemento das sociedades. Cando estudamos historia, faise moito máis fincapé nas mudanzas, nos cambios, nas transformacións, porque son máis perceptibles e máis sinxelos de explicar. Mas tamén existen as permanencias. Cando as mudanzas son enormes e irreversibles que transforman a propia estrutura das sociedades, entón é cando falamos de revolucións. E por último estaría a periodización, que nos permite dotar dun espacio de coherencia interna aos procesos históricos.
En resumo, para falar, estudar e ensinar o tempo histórico non só hai que ter en conta as datas, senón outros aspectos como a sucesión, a duración, a simultaneidade ou a causalidade dos diferentes acontecementos. A historia non só é o cambio, senón a súa relación coa permanencia. Duración de 9.192.631.770 períodos de radiación, correspondente á transmisión entre dous niveis hiperfinos do átomo do cesio 133. Que isto que acabades de escoitar? Veña, ánimo. É a definición do segundo, tal como se estableceu en 1967. Se non o sabíades xa, dígovolo eu. Somos escravos do reloxo. Sí, tamén do móvil. Vivimos dependentes del, e cóntase até a última milésima. Isto é algo recente. Sucedeu a partir da Primeira Guerra Mundial, e nisto tiveron que ver as fondas transformacións da Revolución Industrial, coa aparición da fábrica e as máquinas que estaban sempre funcionando, a velocidade dos novos medios de transporte e a aparición de novos medios de comunicación, como a radio e a televisión. Si ben no século XIX xa estaban estendidos os reloxos de peto, non será hasta esta grande guerra, hai agora un século, cando se xeralicen os reloxos de pulseira. E antes non se utilizaban tanto ao seren considerados afeminados, mais a súa incorporación ao equipamento militar regulamentario quitoulle este estigma. Mais antes dos avances na tecnoloxía, houbo que porse de acordo nun sistema de zonas horarias mundiais, e isto non aconteceu até o ano 1884, nunha xuntanza de países organizada en Washington, cando se estableceu o meridiano de Greenwich como referencia mundial, nacendo o tempo universal, GMT. Coincidencia coa expansión do imperialismo? O reloxo, non a máquina de vapor, é a máquina chave na moderna idade industrial. Louis Mumford. E que podemos decir da hora? Que o noso xeito de dividir o día en horas, minutos, segundos é o resultado da modificación helenística dunha práctica exipcia combinada con procedementos numéricos babilonios, o sistema sexagesimal. Vedes que non foi doado chegar ata aí. E que non foi ata o século XIV cando comezaron a aparecer os reloxos mecánicos, ou en séculos posteriores cando xorden os reloxos públicos municipais, que tocan as horas, cando a hora é tomada en consideración. Por qué? Pois aquí tamén se pon en relación coa industria, neste caso a téxtil, que empregaba esta medida de tempo. Se non o sabedes, antes, polo visto, se contaban de 2 en 2 as horas. E non esquezades que as únicas horas non son estas de 60 minutos. Existían e existen outras horas, como as canónicas, as que resen a vida dos mosteiros. E continúan na lingua, como afternoon en inglés, que non é outra cousa que o tempo que ia despois da hora nona de monsas e monses. Esta é a alba do 12º día desde que cheguei a Ilión, a Ilíada. Xa os exipcios sabían que existía un período de tempo 24 horas, que é o tempo que tarda o movimento de rotación da Terra en daqueles non soubesen o da rotación da Terra. Mais a historia do día tampouco foi tan obvia e sinxela. Durante a antigüidade non existiu como tal unha unidade de 24 horas, xa que entendían, consideraban, que o día e a noite eran dous fenómenos distintos. Os gregos, como escoitamos no fragmento da Ilíada, ao igual que os exipcios, contaban as xornadas por amenceres, mais babilonios, xudeus ou musulmán contábanos pola posta do sol. Os romanos, pola súa banda, marcaron inicialmente o inicio do día pola saída do sol, mas cando viron as dificultades que lle provocaba pola grande variabilidade deste fenómeno ao longo do ano, decidiron situalo na medianoite. E aínda hai quen o colocou noutro momento. Ptolomeo situou o inicio do día no mediodía, algo que foi utilizado como principio do día astronómico até 1 de xaneiro do ano 1925. E coa semana que pasou? Pois que tamén ten a súa historia. Foron os babilonios quen lle prestaron especial atención aos períodos de 7 días. Eles vían asociado ás fases da lúa. Mais a nosa semana non provén deles, sino que provén dos xudeus, que tamén instauraron un período de 7 días, cun día especial, o Sabbat, adicado ao exercicio relixioso. Este non tiña nada que ver coa lúa, era unha unidade diferenciada no seu calendario. Isto da semana, como todo o que falamos hoxe, todo do calendario, é un invento, unha construción social. E se non credes,
Mirade o exemplo dos franceses, que durante a Revolución aplicaron un novo calendario e inventaron a semana de 10 días. Eles, os fillos e fillas da Ilustración, todo fixeron máis racional, 3 semanas de 10 días igual a un mes. Mais polo visto houve un forte descontento social, porque 3 semanas supuñan menos días de descanso. Porque dende antigo a semana traía o día de descanso, un día que viña marcado polo día de mercado, ao que se revestiu un carácter sagrado, como fan hebreos, musulmáns e cristiáns. Foi o emperador Constantino, no ano 321, que marcou que o domingo sería o día de descanso e o primeiro día da semana. A existencia deste día de descanso está adaptada aos ritmos biolóxicos dos individuos e ás necesidades sociais. Coa Revolución Industrial púxose fin ás vacacións baseadas nas festividades religiosas. E agora, que nos agarda a cara ao futuro? @facemoshistoria. Comenta, valora, comparte en Twitter e en iTunes. Dicen que o será martes de entroido, ou sexa terza feira. Sabíades que os hebreus só tiñan nome para un dos días, o sabat, e o resto só se numeraban? Martes ou terza, xoves ou quinta. Ainda nos fica falar da unidade básica do calendario, o ano. Crese que esta división do tempo provén do Neolítico, xa que sería a principal actividade económica a agricultura a que exixiría esta división temporal. Sí, é obvio, o ano son esos 365 días e 6 horas da traslación da Terra alrededor do Sol. Mas non é o único ano que existe. Pensade no ano agrícola, ou no ano litúrxico. E mesmo para contalos tamén hai diversidade. Mentres en Escandinavia se contaba por invernos, eslavos ou británicos facíano por veráns. E que non escoitou algunha vez o das 18 primaveras? Os calendarios. Sabemos que os exicios tiñan un ano de 365 días, con 12 meses de 30 días, máis 5 días que situaban o final do ano. E como fixeron para calculalo? Pois pola observación das enchentes do Nilo, chegando mesmo a calcular as diferenzas co ano astronómico. Un ano que tiña 3 estacións, inundación, sementado e colleita. A través da Grecia helenística, este calendario exipcio tivo influencia ata Copérnico, quen o utilizou para calcular as táboas lunares e planetarias. En Babilonia, pola contra, o calendario tiña base lunar. O mes comezaba cando a lúa en cuarto crecente volvía a ser visible por primeira vez despois da posta do sol. Aínda que tiñan 12 meses, víronse na necesidade de incluir outro máis para cadralo co ano solar. Será un grego, Metón, no século V a.C., quen lle dará esta habilidade. É o que se deu en chamar ciclo metónico. 19 anos solares son iguais a 235 meses lunares. E por que nos interesa? Porque aquí atopamos a base que explica a variable datación da Semana Santa. En Grecia, como dixemos, adoptaron o calendario de Metón. Mas, pois moi raro que nos pareza, eles, os inventores da historiografía, sabían moi pouco sobre o seu pasado, e do que coñecían, moito era mito ou lenda. Tucídides, de quen xa oímos falar antes, na súa historia da Guerra do Peloponeso, tivo que inventar un sistema de datación, dividindo cada ano en 2, un para o inverno e outro para o verán. Non tivo moito éxito. Na Odisea, a historia de Odiseo, a súa peculiar e longa viaxe polo Mediterráneo, contanos a percepción particular que tiñan os gregos do paso do tempo. Máis de 20 anos de voltas, e cando volte a casa, tanto el como a Penélope non semellan ter embellecido. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. Os calendarios relixiosos. Os xudeus tiñan un calendario lunar. O inicio do ano viña marcado polo equinoccio de outono, que foi sustituído polo de primavera tras o éxodo en Exipto. A importancia da lúa vese en que a súa grande festividade, a Pascua, seguese situar na primeira lúa chea despois do equinoccio de primavera. Situaron o inicio do tempo, a creación do mundo,
despois de moitos cálculos, un 7 de outubro do ano 3761 a.C. Mais non todos os xudeos siguen o mesmo sistema de calendario. Fronte a este lunar dos fariseos, os saduceos optaron por adaptarse ao calendario grego. Os musulmáns comparten a tenza dun calendario puramente lunar. Por este motivo, os seus anos son de días máis curtos que os anos solares, xuntándoos en ciclos de 30 anos, de 12 meses de 29 e 30 días alternativos, sumándolle un día un determinados anos de cada ciclo. En resumo, cada 33 anos do calendario musulmán corresponden a 32 anos dos nosos. E cando comezaron a contar? Pola creación do mundo? Non, eles o tiveron máis sinxelo, polo primeiro día da fuxida de Mahoma a Medina, coñecida como a Éxira, un venres 16 de xullo do ano 622. Se nos afastamos de Europa, podemos observar como no hinduísmo non se preocuparon moito pola exactitude dos seus cálculos, mesmo non utilizaron datas numéricas nos seus libros. Case poderíamos decir que son uns exagerados. 4.230.000 anos corresponderían cun día na vida do deus Brahma. En troca, en América, os mayas rozaron a perfección nos seus cálculos. Utilizaron un calendario solar de 365 días e estiveron obsesionados coa idea do tempo. O noso, o calendario gregoriano. Estamos no 2018 despois de Cristo. Agradezamoslle ao Papa Gregorio XIII. Foi no seu pontificado cando se fixou este calendario solar que o setemos dun ano cada 365 días, 24-25, o que provoca que teñamos 97 anos bisestos cada 400 anos. E por que lle deu por aí a Gregorio? Por que promoveu a sustitución do calendario xuliano instaurado por Xulio César no ano 46 a.C.? Pois por unha simple cuestión de xestión de tempo e de festas. Resulta que no ano 1582 o equinoccio de primavera caía un 11 de marzo. Cando se instaurou o calendario xuliano, caíra un 25 de marzo. E isto era importante, porque no Concilio de Nicea do ano 321 decidírase que a data da Pascua, da Semana Santa, tiña que ter lugar o primeiro domingo de lúa chea de primavera. Se Gregorio non correxía este desfase, acabaríanse por xuntar as festividades de Nadal coas da Semana Santa. E así, como fan os papas de Roma, cunha bula, en concreto a chamada Intergravísimas, decidiu implantar o novo calendario e que o xoves 4 de outubro de 1582 lle sucedese o venres 15 de outubro. E por que escolleu esta data? Porque outubro era o mes con menos santos. Pois coincidencias da vida, a santa a que facíamos referencia no título, unha grande santa non unha coñecida só na súa casa, isto é, Tareisa de Ávila, Santa Tareisa de Xesús, vai e morre ese mesmo xoves, sendo enterrada o venres. 24 horas de reloxo que se convertiron en 11 días de calendario. ¡Milagre! Mas non os precisaba. Co novo calendario non só se adiantaron eses 11 días, sino que se fixaron tamén os bisestos cada 400 anos. Decidiron tamén, postos a mudar que mude, que o ano se iniciase en 1 de xaneiro. Ainda non había uvas. Mais para isto non houve unanimidade. Os británicos xa lle levaban dando voltas a isto de marcar o inicio do ano, e na Idade Media pasaran do inicio o día de Nadal ao 25 de marzo, o día de Anunciación, de aí ven a denominación de Ano de Graza. En 1751 decidiron finalmente unirse 1 de xaneiro, polo que ese ano foi en Gran Bretaña verdadeiramente curto. Só contou do 25 de marzo ao 31 de decembro. Destas cousas de calendario é onde veñen confusións e malentendidos, como a coincidencia do día da morte de Cervantes e Shakespeare. É certo, ambos os dous morreron un 23 de abril de 1616, o que pasa que o primeiro morreu en sábado e o segundo en martes. E como isto é posible? Pois o primeiro morreu nesa data do calendario gregoriano, mentres que o segundo era na data do calendario xuliano. En realidade, Shakespeare morreu un 3 de maio de 1616, segundo o calendario gregoriano. Mais que todo isto non nos amole a festa do libro, que tamén é día de San Xurxo, San Jordi, Jorge ou George, como prefirades.
Cronoloxía, entre o cálculo matemático e a política. A adopción do calendario gregoriano amósanos o próximo que está o calendario coa política. Unha base científica, astronómica, matemática indudable, mas para a súa imposición están sempre detrás os intereses políticos. Os países católicos, tan ou máis papistas co Papa, adoptaron o novo calendario de inmediato. Aí están os reinos dos Austrias, incluída Galiza, Portugal ou Polonia. Nos territorios hermanos, os debates levaron máis tempo. Johannes Kepler, nunha dieta que tivo lugar en Ratisbona no ano 1613, amosou a vinculación política dos detractores ao novo calendario ao decir que preferían estar en desacordo co Sol antes que de acordo co Papa, mas acabaríase por impor a opción científica. En Rusia non sería ata a caída do zarismo, coa revolución, cando se adoptaría o novo calendario. Así, aínda falamos da Revolución de Outubro, cando aconteceu segundo o calendario gregoriano en novembro. Con todo, manteñen datas diferentes para algunha das festividades, como a de Nadal, que seguen a celebrar o Día de Reis. Os últimos que implantaron foron os turcos, xa no ano 1927, como parte do seu programa occidentalizador. O calendario non é un tema menor. As historias que contamos así non lo amosan. En realidade, os calendarios legitiman o poder das ideoloxías e das clases dominantes. Non hai que ir moi lonxe. O peso que tivo a Igrexa, xa na propia santificación do día de descanso semanal, o domingo, o día do Señor. Quen gobernaban a sociedade non só tiñan o poder de establecer os días libres para toda a poboación, senón que tamén contaban co tempo libre para poder elaborar eses calendarios. Unha faceta máis do seu poder era poder controlar o tempo dos outros. A Francia revolucionaria, no seu afán de borrar calquera resto do antigo réxime e a influencia da Igrexa na sociedade, aplicou un novo calendario a partir do 22 de setembro de 1796, data da proclamación da República. Moi racionalmente, dividiron o ano en 12 meses de 30 días, con 3 semanas de 10 días, deixando 5 días de festas na fin do ano, as que lle deron por nome a San Clotilde. Unha revolución total, mesmo no calendario. Mais Napoleón recuperaría o calendario gregoriano o 1 de xaneiro de 1806. Mais isto é outra historia, ou a mesma, mais noutro episodio. E lembra que podes contactar con nós a través da nosa conta en Twitter, @facemoshistoria, ou do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com.